Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Francisco Calo, alcalde de Outes. Benvido, señor Calo, como estamos? Ben, boas noites, encantado de estar aquí hoxe convosco. Bueno, e nos encantado de que este aquí. Sí. Tiñemos entrevista pendiente desde fai unha boa temporada, sí, e cando estaba na oposición, agora xa está ao frente do goberno, sí. Dende fai casi 2 mesiños, ahora polo 25 de febreiro, non? Sí, aí no 25 de febreiro, bueno, dousa circunstancia, non, de que estábamos pendientes dunha entrevista, pois polo medio pasou todo isto. E fomos retrasando e fomos esperando a que houbera xa un pouquiño máis de datos para sí. analizar. Bueno, o Partido Popular é a forza mayoritaria no Concello de Outes, con 6 concelleiros, Compromiso por Outes 4, BNG 2, Partido Socialista 1. Estes 3 forzas políticas chegaron a un pacto de goberno alá nas eleccións do ano 23, e rompeuse o tripartito, e o Partido Socialista pasou a apoiar ao Partido Popular, bueno, polas diferencias que ahora supoño que vostede quere comentar ou que sea. E entonces chega o momento de que moción de censura. Sí. Como explica isto? Cales foron as casuísticas, circunstancias e sí, o tema de fondo? O tema de fondo xa viñamos falando, bueno, nos gustanos recalcar que efectivamente alá polo ano 2023 fomos a forza máis votada, a un puñado de votos, vamos, da maioría absoluta, é dicir, tiñamos respaldo prácticamente, en maioría prácticamente da población. Ben, as circunstancias foron que un tripartito afastáronos do goberno, posteriormente nada, o goberno tripartito estuvo traballando durante casi 2 anos, pero certo é que, bueno, sufriron un punto de inflexión aí polo mes de setiembre, porque, bueno, aí foi cando o alcalde reduceu a súa dedicación no noso concello, e a partir de aí víase claramente, como xa temos reiterado en moitas ocasións, que eso generou diferencias entre eles, e nos propios plenos estaban grabados que se vían. Entonces, bueno, as diferencias conlevaron a que houve unha ruptura no do goberno, e basicamente as circunstancias cambiaron, claro, cambiaron radicalmente, porque si aquel goberno, aquel alcalde que foi posto polo pleno cando foi das eleccións non contaba co apoio mayoritario ou non tiña un apoio mayoritario claro dos veciños, nese momento deixaba de ter tamén o apoio do pleno. Entón, bueno, nós, como sempre dixemos, dunha forma moi normalizada, que nós estábamos abertos sempre a falar con todas as forzas políticas, sempre o dixemos, sempre os mantuvemos, e, bueno, tras a rotura, pois despois houve unhas conversacións, e nós tíamoslo claro, nós tíamos un programa electoral que habíamos traballado moi fuerte, tiñamos grupo, tiñamos apoio dos veciños, e tiñamos claro de que, bueno, si a situación se daban, que nós tíamos a obligación de darlle resposta a todo ese apoio dos veciños, evidentemente. O que non podíamos era agocharnos, é dicir, eu creo que a postura fácil hubiera sido non facer nada, deixar que eso seguira poñéndose peor día a día, pero, bueno, nós creo que fixamos un acto de responsabilidade e pusémonos ao frente dun goberno coa intención de mellorar as cousas, desde logo. Bueno, agora xa podemos preguntarlle, xa veo as contas do Concello, como estaba a situación económica do Concello? Bueno, as contas do Concello, máis ou menos, os seguimentos as viñamos a facer, e sabíamos que as cousas que non marchaban ben. Levábamoslo dicindo, só dixéramos no anterior mandato que, bueno, que a situación económica era descontrolada, que non había unha situación que fixera que houbera un orden no día a día en canto á contabilidade municipal, e, bueno, eu, por remitirme aos datos que, ademais, posteriormente se publicaron os membros de Compromiso Outes, donde falaban que o 25 de febreiro, o propio mesmo día da moción de censura, que había unha liquidez bancaria de uns 770.000 euros. Pero ese dato é un dato sesgado. O
o que queremos que saber é a realidade, e eses datos son os que nos queremos ceñir, é dicir, e levámonos insistindo por activa e por pasiva. Desde o Grupo Popular nós queremos traballar sempre con datos de intervención e tesorería, non queremos andar con cifras manipuladas, nin sesgadas, nin nada polo estilo. Entón, fíjate que o 25 de febreiro había eses 770.000 euros, sin embargo, unha vez analizamos unha vez dentro do goberno, analizamos toda a situación como estaba coas facturas pendentes de pagos e demais, pois fomos dando conta de que había, por un lado, uns 300, casi 65.000 euros de facturas sen pagar. Por outro lado, outras 315.000 euros de facturas conformadas e aprobadas, tamén pendientes de pagar. Que había 125.000 euros en nóminas pendientes de pagar nese mismo día. Seguridade Social, outros 55.000 euros, 25.000 euros de IRPF. Fixemos un cómputo, entonces sí, é certo que había 770.000 euros de liquidez no Concello, pero resulta que tiñamos para pagar máis de 900.000 euros. Por lo tanto, nós en aquel momento, se puseran as cousas totalmente ordenadas e quixéramos pagar todas as facturas, non tiñamos cartos para facelo. É dicir, que estamos a falar de que o Concello estaba sin liquidez nese momento. E, bueno, é importante recordar que no momento que o Compromiso Outros entrou a gobernar, naquele momento en minoría, cando entrou no Concello tiña uns 4.600.000 euros de diñeiro de liquidez. Fai 5 anos, non? Mais ou menos, 6 anos. Sí, 5 e medio, sí, ou 6. Entonces, claro, esa liquidez... Estamos falando do ano 19. Do 19, sí. Entonces, estamos que cando o Partido Popular perde a maioría. Efectivamente, o Partido Popular tamén é algo destacable, que é dicir, o Partido Popular non foi a lista máis votada, entendeu que os vociños habían dito que Compromiso Outes tiña que afrontar o reto ser a lista máis votada, e non tuvemos ningún inconvente en estar na oposición e manternos así. Situación que no ano 2023 parece que mudou. É dicir, tamén hai que manter un pouco as líneas que se din nun momento e mantelas nos momentos que despois tampouco che favorecen. É dicir, nós tuvemos o apoio de 1.700 veciños e eles naquel momento habían tido o apoio de 1.500 e, sin embargo, non foron quen de deixar paso á forza máis votada. Entón, bueno, eses cambios de criterio tamén hai que destacalos. No obstante, como xa digo, vou me ceñir a datos de intervención. Naquel momento había 4.600.000 euros. É certo que as medidas fiscais naquel momento non chos deixaban gastar, que a raíz da pandemia sí que chos deixan utilizar, pero creo que hai que utilizalos dunha forma responsable. É dicir, que eles tiveran aí 4.600.000 euros de liquidez, fixo posible pois que chegaron a subvención IDAE para o cambio das luminarias todas do Concello e pude soltar ela porque había cartos. Ora mesmo, nós, se tuviéramos que facer un proxecto estratégico deste calibre, pois teríamos que dicir aos veciños tristemente que ao mellor non o podemos facer, ou moi posible non o podemos facer, ou nos teríamos que endeudar. Esa é a situación económica que nos encontramos e tampouco quero entrar en demagoxia con isto, é dicir, eu creo que os datos, os veciños, teñenos que saber e se eles valorarán en positivo ou negativo as circunstancias. O falamos tamén igualmente cos gastos de goberno, é dicir, eu creo que volvemos outra vez, se queremos entrar na demagoxia de se ganamos máis, se ganamos menos. Sodes máis caros, é máis caro este goberno que o outro? Non, pero eu creo que a circunstancia importante tampouco é esa, quero dicir, nós... Bueno, pero aquí é onde se chegou a levar o conto. Sí, levas o conto, pero quería facer unha reflexión. Sí, por favor. É dicir, vamos a ver, nós sabemos que a situación económica é mala, queremos facer contención de gasto. Vamos a empezar por nós, vale? Nós fixemos os cálculos, utilizamos, como xa digo, datos de intervención completos, absolutamente completos, así os levamos a pleno, e fixemos unha comparativa do que costou o tripartito o primeiro ano, desde que chegaron o primeiro ano, con respecto ao que nós propoñemos hai un aforro de sobre uns 40.000 euros, non chega a eles. Fixemos o mesmo cálculo co ano 2024, xa cun alcalde o 20% de dedicación, sin embargo, agora hai un alcalde dedicado ao 100%, seguimos tendo un aforro
de uns 26.000, unha cousa así, era casi 27.000 euros, non o tiño aquí anotado, certo? E además hasta o fixemos cos propios datos que eles publicaron no ano 2023 da súa web, é dicir, porque os datos hai que poñeros completos, hai que poñer os sueldos, hai que poñer a seguridade social que costa, hai que poñer, e despois hai tamén uns órganos colexiados. É certo que hai uns órganos colexiados. Os órganos colexiados que é tanto para o goberno como para a oposición. Plenos, comisións informativas, xuntas de goberno local e as comisións de coordinación que nós establecemos, que nos parece unha ferramenta necesaria por culpa de ter un bo goberno, unha boa coordinación para intentar sacar isto adiante de forma eficiente e coordinada, desde logo. Inda sumando todo iso, nós seguimos tendo contención no gasto con respecto ao anterior goberno. Pero xa digo, os veciños moitas veces pola calle che cruzan e che din Fran, que o importante é que traballedes, o importante é que fajades as cousas, sabes? Que tampouco é cuestión de tal, que pasa? Que, bueno, nós pola situación económica creíamos que era momento de facer contención de gasto, así o fixemos e así os pusemos, vaya, con total claridade. Na organización das áreas de goberno quedan 2 dedicacións exclusivas e unha parcial? Si, reducimos unha dedicación exclusiva, ten dedicación exclusiva ao alcalde, ten dedicación exclusiva ao concelleiro de deportes e hai unha parcial que corresponde ao concelleiro de urbanismo, medio ambiente, coordinador de brigada de obras, entre outras. Vale, as tres dedicacións salen máis, costan menos ou supoñen menos importe que o que era o tripartito antes, o ano pasado? Xa por importes e por dedicacións, é dicir, reducimos unha dedicación, basicamente. Entonces, aí, claro, os costes de seguridade social e de salarios, pois, baixáronse bastante, bueno, todos baixamos, fixamos un esforzo, entendíamos que era o momento de facelo e bueno, aí están, para que os veciños o valoren cando corresponde. Os datos publicados son correctos? Alcalde 39.500 brutos? Sí. O señor Caamaño 34.500 brutos? E o señor Troncoso 34.400 brutos? Correcto, sí. O sea que todavía queda un pouquiño menos. Sí, fixamos. A descontar e tal. A situación do señor Caamaño, como él dice, a día de hoxe a situación é legal, non? Sí, bueno, gustaríame complementar antes, se queres de cambiar de tercio, prefería comentar, simplemente porque ven enlazado. O dos orzamentos? Sí, bueno, usted conte. No, ven enlazado un pouquiño co tema exactamente dos gastos, non? É dicir, que, bueno, fixamos un balance, sabemos que a liquidez, o sea, estamos en negativo, iso está claro, e ademais que nos encontramos certas obras nas que vamos a necesitar investimento extra. Había obras como podía ser a Doutor Esperante, que ora necesitamos para a colocación das farolas e a electricidade máis financiamento, porque non estaban contemplados. Unha obra dos muiños que tamén vai nos facer falta tamén máis, porque non se contemplaba a colocación de tubases, nin as propias tubases, entón temos que facer non unha, senón 2 valoracións adicionais. En Ousesende, igualmente, houve incrementos porque non se tiñan previstos, e, bueno, esas sumas van en detrimento tamén desa liquidez que temos aí, entonces que, bueno, que en cuestión económica que nos vamos a ter que poñer moitas pilas, moitísimo, e bueno, esperemos que cheguemos a bo puerto, como se vai dicir. No día de onte, ou antes de onte, aprobaban os orzamentos, o pasado día 12, o 11, aprobaban os orzamentos, as contas que ascenden a 6,7 millóns de euros. A oposición, é dicir, o exgoberno, o señor González e o señor Núñez, criticanlles, pero, sin embargo, tamén creo que ya recoñecen que prácticamente lles copiaron os orzamentos. Sí, bueno, é algo curioso, que nos digan que é un plagio e despois que votan en contra, pero, bueno, esa foi a circunstancia do pleno, respetamos a súa postura, desde logo, non pode ser de outro xeito. Orzamentos, tuvámonos que revisar, desde logo, e... Que modificaron? E houve cuestións moi importantes, bueno, unha sobre todo é o servicio de axuda no fogar, que as partidas orzamentarias que aí estaban contempladas non nos chegaban para afrontar o ano, non nos chegaban,
hai que recordar que o Servicio de Axuda no Fogar leva sin contrato, rematou o contrato, perdón, en diciembre do ano 2023, ten que facerse unha actualización de precios, e, revisando o orzamento vimos que as propias partidas orzamentarias non nos iban a chegar para chegar a final de ano nun servicio tan fundamental como un concello embellecido como a Outes e con un servicio tan necesario, non? Entonces, eso fixo que tuveramos que rascar máis de 30.000 euros, creo que era, se quero recordar, de outras partidas presupuestarias, porque entendíamos que iso era unha prioridade. E, desde logo, tamén quixemos facer unha visión global do orzamento. Queríamos que fora un orzamento pensado en conxunto, non por áreas determinadas, que era un pouquiño tamén algo que se lle achacou ao anterior goberno, que parecía que había 3 alcaldes, é dicir, eso os veciños era unha cuestión que o decían no día a día facilmente, e os orzamentos parecía que tamén iban calzados así. Entonces nós o que intentamos é facer uns orzamentos globais e houve que modificar partidas presupuestarias deses, evidentemente, había outras cousas que se mantuveron, desde logo, e despois intentámoslo sacar o antes posible, tendo esas circunstancias, porque sabíamos que tíamos comprometidas tamén determinadas subvencións que viñan de atrás. E, tamén me gustaría, se me permites, facer unha puntualización sobre os orzamentos. Houve unha preocupación, parecía moi grande, e despois se revolveu un poquinho toda esa cuestión, de que pasábamos en temas nunha partida do orzamento para gastos de festexos e demais. Falábase que pasábamos de, creo que eran de 4 a 15.000 euros, unha cousa así, e se nos achacou a cuestión de que están dicindo por un lado que non hai diñeiro, que estamos mal económicamente, e por outro lado están gastando en festexos, claro, pero as circunstancias non son esas, é dicir, iso ten unha aclaración moi sencilla, esa digo, datos, intervención Concello, todos eses gastos que se incrementaron nesa partida orzamentaria eran para pagar facturas do anterior goberno do ano anterior. Esa é a circunstancia que nos encontramos. Pois aluguer do cañón, celebración non sei que, aluguer de xeneradores, concepto de patas para a celebración da festa Horta do Muín, isto todo do ano anterior. Entonces, evidentemente, o orzamento tuvémoslo que actualizar e subir para poder pagar esas facturas do ano anterior que eles deixaron sin pagar. E realmente, nesa partida presupuestaria, se non me trabuco, creo que nos quedan ahora mismo, creo que hai 400 euros nesa partida, para que nós podamos dispoñer para este ano. Evidentemente, tendremos que buscar fórmulas para dotar un poquinho máis esa partida, pero, claro, utilizar así unha partida presupuestaria dunha forma tan sesgada de cara aos veciños, sabendo que eses gastos xa estaban absolutamente comprometidos, que se habían gastado no ano anterior, eu creo que esas cousas que deberemos de ser un pouco máis serios, máis rigurosos, hai que explicar as cousas aos veciños, unhas veces estarán de acordo, outras veces non, pero eu creo que eses datos que non se poden decir así, con esa lixereza en un pleno, un organismo tan serio, que eu creo que hai que revisar esas cousas antes de dicirlas, vaya. Mais tamén nos pasou, pois sí, tuvemos que revisar outras partidas, pois encontreime que a circunstancia no primeiro mes que hai unhas gratificacións establecidas a determinados traballadores que non lles poden pagar, ou sea, non poden pagar esas nóminas ese primeiro mes porque na partida presupuestada quedaban 160 euros. Entonces, temos un tema económico que solventar e ten que ser unha prioridade, e esperemos estar á altura e, desde logo, por esforzo non vai ser, e intentaremos revertir toda esa situación, que ademais estáse vendo constantemente os datos económicos en prensa, como Outes ten endeudamentos fortes e ten uns períodos de pago moi altos.
Bueno, señor Calo, encantado de que se pare con detalle, o que pasa que os minutos pasan e nos quedan menos de, bueno, nos quedan uns 6 ou 7 minutiños nada máis. Perfecto. Consumimos o 70%. Entonces, me gustaría, non porque non o diga, non se pare, sino porque digamos que poida comentar outras cousas. Me gustaría que definirá un pouquiño o proxecto de como están as aldeas, cales son as principais necesidades que ten bueno, o municipio de Outes, e con estes orzamentos que porcentaxe ou que partidas lle quedan para investimentos, cales son as outras proxectos que ten en acudir a institucións superiores, ben sexa a Diputación, ben sexa a Xunta de Galicia, que supoño que algún amigo tendrá por aí para que lle poidan botar unha man en algún tema importante. Bueno, amigo, isto... Bueno, me digo no bo sentido, que ademais sei no que é certo. Sí, bueno, vamos a ver, eu creo que, bueno, as líneas de traballo que queremos establecer, desde logo, parte delas as empezamos a establecer, que é o contacto no día a día cos veciños. Eles son os que prácticamente che marcan as líneas de traballo que se necesitan nos diferentes sitios. Só dixemos en campaña, dixémolo por activa e por pasiva, que queremos retomar eses cuidados nas nosas aldeas, empezar polos accesos. Pensamos que as nosas aldeas son fundamentais para todo. Claro. E teñen os mesmos dereitos os veciños que están nunha aldea que os que están no centro. Desde logo. Bueno, moitas veces, de feito, esta semana estuve falando con diferentes persoas de sectores, bueno, algún vinculado ao turismo, e ademais que che decían, é dicir, Fran, que esas reflexións son moi boas, porque dixen, Fran, mira que turismo, ademais de o que temos ao mellor o concepto xenérico que temos na cabeza, tamén é que os accesos ás aldeas estén ben, que as zonas estén debidamente desbrozadas e a xente pase por ali en condicións. Con iluminación. Eso tamén é turismo. Claro. Que as zonas onde hai muiños, onde hai bombeiros e tal, que estén en condicións, eso tamén é turismo e patrimonio tamén. Entonces, bueno, estamos retomando con moitísima intensidade poñer esas cuestións absolutamente todas en orden. De cara ao verán, claro, porque está aí. De cara ao verán, sí. Bueno, recentemente xa anticipámonos bastante coa previsión que houve de bo tempo fai unha semana en deixarse a Praia de Broña perfectamente acondicionada para que a xente pudiera disfrutar dela. Bueno, estamos traballando en todas esas líneas. Despois estamos, era un dos grandes obxectivos que xa habíamos falado del tamén, que nos preocupa moito o sector forestal, non? Outes ten un patrimonio forestal brutal, é inmenso, somos... Tuvo onte unha reunión de alcance coa Xunta, non? Sí, levo pensando nese ámbito xa desde fai moito tempo, e, bueno, empezamos a ter primeiros contactos, a ver se conseguimos obter frutos, porque, bueno, é importante ter contactos, obter frutos, claro. Pero, bueno, sí que nos habían trasladado, por exemplo, os Afor Somos Juns, xente moi activa no ámbito forestal, aquilo é unha maravilla como están traballando, e van a pegar agora unha ampliación moi importante, e, claro, nós temos que acompañálos e estar aí presentes neles tamén, para dar resposta a cuestións que nos mandan os veciños, que é a concentración parcelaria de Outes Valadares, que leva bastantes anos, estamos pendientes de entrega os títulos, xa nos preocupamos por ela, vamos ser moi intensos con esa cuestión, queremos sacar adiante esa concentración parcelaria canto antes, os veciños o merecen, eles nos lo están pedindo, e nós aí temos que estar activos. E logo no resto do territorio, pois intentaremos empezar a implantar pois posibles figuras de xestións de agrupación conxunta ou algunha concentración parcelaria, pero, bueno, isto estamos empezando, levamos apenas 2 meses, estamos dando moita intensidade. Son os obxectivos, non ven a dar contas. Exactamente. Pero os obxectivos son esos, atender todo o municipio. E se tuvera que vender o municipio, se tuvera, para que denos motivos, que además estamos en Semana Santa, denos motivos para que os de Pontevedra, os de Caldas, os de Moraña, os que estamos do lado daqui, os de Marín, vayamos a Outes. Cales son o patrimonio natural, riqueza paisaxística que ten Outes? Como lle diría, así un pouco a bote pronto?
Bueno, eu, sí, no, teño moi claro, é dicir, eu só defendí moitas veces, somos un concello que ten mar, que ten monte, que temos unha paisaxe espectacular, que xa en poucos sitios ao mellor podemos ver que ese crecemento espontáneo de moitas especies, como pode ser o pino pináster, vais por onde vais no noso concello, o impacto que hai visual en canto a paisaxe forestal, verde e mar, pois fai que teñamos unha contorna preciosa. Hai que ter en conta que os pinos moitas veces hasta casi nacen no mar en algunha das zonas, non? Outes, ademais, ten unha oferta turística de, digamos, de hospedaxe de primeirísimo nivel, é dicir, aí hinchámolo peito. Temos unha oferta gastronómica en Outes, sabemos que hai unha estrella Michelin de sostenibilidade, hai un Sol Resol, daqui a Resol, e despois, sobre todo, Outes, bueno, pois ten eses cauces do río Tins, a playa de Broña, aqueles paseos todos para desconectar, disfrutar, e sempre dentro dese entorno rural que non che agobia ese aluvión de xente, e por suposto, desde logo, eu creo que a gran hospitalidade que temos os veciños de Outes, eso está por encima de todo. Eso seguro, eso seguro. Segurísimo, vamos. Eso seguro. E de cara ao Brán, as festas así que sean máis tradicionais, máis destacadas, a Semana Santa ali ten moita forza ou pouca? Non, a Semana Santa en Outes non temos normaliña, normaliña. Sí, non hai tradición. Bueno, hai a tradición de vivila, cada un, pero sí, non hai espectáculo... Non hai procesións, vale, moito menos, pero sí que ora a oferta vai empezar, que é unha das festiñas que temos, unha festa en condicións, eu creo que xa é, cando se fala de vísperas de 1 de maio, todos sabemos que hai que ir a Outes, porque é o Pampallín. Eso que é unha festa tradicional que naceu xa fai moitos anos como a festa da xuventude, bueno, ten unha vinculación tamén co lume, pero bueno, son desas festas que se implantaron de tal forma de que, bueno, todo o mundo sabe que o Pampallín é en Outes e que hai que ir, non hai máis volta de folla, eso é así de sencillo. E vese ano tras ano que a gran afluencia que ten, que é unha festa que bueno, que ten... Cando dixo que era? É agora a finales de mes, é o último día de mes, o día 30, non? O día 1 é o festivo. Entonces, este mes está todo o mundo invitado desde logo a ir, non sacamos o cartel, pero está a piques de sair, habrá unha boa oferta musical para disfrutar, tamén vai haber o Pampallín miúdo tamén para os máis pequeniños, uns días despois, e bueno, despois de cara ao verán temos sempre a Santiaguiño, San Cristóbal, que intentaremos darlle un empuse, xa tiñamos en mente tamén, e bueno, eses son os dous a corto plazo, ahora mismo as dúas datas así que temos nas que estamos traballando fuerte. Bueno, pois, don Francisco, señor Calo, chegamos ao final deste viaxe, pero ten un minuto para decir o que vostede queira, ou que se lle ocurra, remarcar algo do que lle preguntín ou do que non podemos falar por falta de tempo. Sí, que lle gustaría decir aos veciños de Outes e a audiencia de Canal Rías Baixas? Os veciños de Outes, a toda a audición vai, pero bueno, en principio, veciños de Outes, a primeira vez que estou aquí, de feito, tamén resaltar que é a miña primeira entrevista que fago neste, que nunca fixera, vamos, pero bueno, eu quero transmitir aos veciños que me conocen que o meu gran objetivo é traballar en prol dos veciños de Outes, intentar conseguir que o noso concello sea, o sea, que siga mellorando e que, bueno, en ocasións acertarei, en ocasións equivocareime, pero que a miña entrega vai ser absoluta e que vai ser sempre a prol dos veciños e veciñas de Outes e que estou á súa disposición, sábeno, todos os días o que faga falta, estarei aberto ás súas suxestións para que entre todos poidamos facer un concello mellor, desde logo. Como se atopou nesta entrevista? Como se atopou neste tempo de entrevista? Sí? Fenomenal.
volvemos. Sí, desde logo. Vale, pois pasado un tempo volvemos, vale? Sí. Pois foi un placer. Lle desexamos éxitos que sean vos para os veciños, vale? E hasta unha próxima ocasión. Moitísimas gracias, moi boa noite. Boa noite. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición co alcalde de Outes, con Francisco Calo, con Alfonso Martínez, presidente do CES do Consorcio de Empresarios Turísticos de Sanxenxo, e con Tito Roberto Fariña, presidente de AGADE, a Asociación de Depuradores de Galicia. A semana que ven, máis e mellor que se é posible, esta semana, feliz Semana Santa para todos, que o pasen o mellor posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite.